Escoitas a nosacosta.com. Carballo acollía o 15 de xaneiro un pleno solicitado polo Partido Popular que pedía, entre outras cousas, a retirada do plan residencial do solo no que afecta a Agra da Lagoa. Por certo, 200 veciños propietarios da Lagoa estiveron no pleno respaldando con aplausos as intervencións tanto do Partido Popular como do portavoz de Terra Galega. A proposta do PP foi apoiada por Terra Galega e rexeitada por Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, que son os dous partidos que gobernan en Carballo. Nesta sesión permitíase a intervención do portavoz da plataforma da Agra da Lagoa, Ramón Varela Puñal. A Nosa Costa Radio recolleu varios momentos desta sesión plenaria celebrada en Carballo. Varios momentos que escoitamos agora. Vou falar neste pleno, ademais de nome propio, en representación dos propietarios da Agra da Lagoa, moitos dos cales están aquí, e vimos pedirlle ao Goberno Municipal de Carballo, primeiro, que aínda está a tempo de parar unha injustiza e un atropelo contra eles, ademais de unha enorme chapuza a nivel técnico. Basta que se poña de parte dos veciños de Carballo, propietarios dos terrenos, e non a favor dos foráneos ou dos xefes das súas formacións políticas. É unha confiscación en toda a regra. Non nos opoñemos ao plano de vivenda, mais queremos que non se faga a nosa custa. Nós propuxemos á Consellería e ao Concello nada menos que 6 medidas, 6 alternativas para unha solución razoável destes temas. E creemos que é de xustiza que se estudan e atendan. Moitas gracias. Tamén interviña e falaba polo Partido Popular Alberto Sueiro. Nós temos que determinar o noso propio modelo de crecemento e onde e como queremos crecer. Debemos de rexeitar este plan en concreto, porque é importante que teñamos unha postura común, vai nos dar moita máis fortaleza. Debemos rexeitar este plan, porque Carballo nin o necesita, nin é oportuno. E eu entendo que facendo e levando a cabo o único que estamos facendo é campaña electoral a favor do Bloque Nacionalista Galego. E por outro lado, non siga insistindo que a Consellería vai a permitir que os que queiran propietarios podan participar, porque é un dereito que teñen, son propietarios en ese ámbito. A Consellería non o pode impedir, que é distinto, pode expropiar, iso sí. O que non pode impedir é que se eles mostren a súa vontade, contribuyan. Por lo tanto, non lle veña a vender a toda esta xente a vostede que a Consellería vai facer un favor, porque non é así. E, señor Viña, eu queria tamén falar que non acabei co señor Luis Lamas. Oiga, non era intención roubar a nada, só faltaba que fixeran un plan que a intención de roubar. Vamos, é que só non faltaba. Que vamos a roubar agora. E xa por meternos nas cuestiones, insisto, todo isto, o que están facendo é, outra vez, calmar as augas, vir aquí, dar tranquilidade, con promesas, porque nada do que aquí se dixo, nada aparece recollido na alegación. E, señor Viña, a alegación é un momento procedimental oportuno para aportar os argumentos, razón, datos e documentos a un expediente administrativo. Tamén interviña Manuel Andrade Cristóbal, portavoz de Terra Galega. Outra solución, porque non dicen á Consellería que os cartos que está gastando na parafernaria, non invertindo nada, e con aqueles todos que vai nese paquete de axuda para a vivenda, por que non subvenciona a través dese listado, cos puntos que teñen, subvenciona a eses matrimonios, a esa xente que o necesita, e que elas compren donde queiran. Porque compren donde queiran, teñen unha vivenda libre subvencionada. E esa vivenda subvencionada permite que ese señor lle subvenciona os intereses,
permiten que lle den o préstamo, porque ten unha garantía, e por encima, pois seguramente non habría prejuicios para nadie. E pouco máis que isto, queria decir, porque senón podo me enrollar en moitas máis cousas, pero eu creo que con estas reflexións é suficiente, e digo yo de corazón, señor alcalde, pero digo yo máis de corazón, señor Viña, que hai moitos compañeros seus que tomaron outras decisións, eu este animo tamén para que as tome, porque son decisións que ademais enriquecerían a este goberno, ao cual eu non me ruborizo nada por axudarlle. Axúdolle cando hai que axudarlle, pero neste caso, perdonadme se digo estar en contra, estarei en contra. E se hai que manifestarse, estarei encima, estarei como eles, e seguramente nunca collín unha pancarta, nin me colguei, nin matei aquí dentro deste ayuntamento, como fixo o señor alcalde en algún tempo, pero agora é hora de demostrar que tamén lle queremos a Carballo. E nestes momentos eu creo que a decisión que hai que tomar é precisamente rexeitar este plan, pero de plano, sin máis condicións, porque as condicións de negociar e as condicións de darlle máis dinheiro e contentar a xente van a significar pérdida para outros que están indirectamente tamén perjudicados por eso. Tamén interviña o portavoz neste caso do BNG, Lois Lamas. Perdón, e así o digo, o recoñecer que por parte do goberno non transmitimos a información, non digo convencemento, non transmitimos a información a respecto, señor Soeiro, do que é o Plan Sectorial Galego de Solo Residencial. Usted decía que non sabía. Este é o que pon o texto da... É o texto, O sea, non digo a usted que non sabe de que fala, porque sí que o ten como a min. Non fala isto de vivenda, fala solo residencial. E chamou das cousas por seu nome. A partir deso, vou dicir dúas cuestións e seguro que a xente, os veciños afectados, pode ser que reaccionen dunha forma de dicir, ese que está dicindo. Pois vou dicir dúas cuestións, dúas aseveracións. Non hai intención deste plan de solo residencial realoxar a naide no ámbito da lagoa. Despois aclararei o que significa a palabra realoxo e o contido que leva o realoxo da lagoa. E outra cuestión, non hai intención deste plan e desta proposta roubar a naide. Partindo deso, sei o que estou dicindo. José Antonio Viña Patiño, voceiro do Partido Socialista. Vacía que hai en Carballo é a mesma que hai 15 ou 20 anos. É a mesma, son as mesmas vivendas. Todos o sabemos. E son un problema distinto para Carballo. É un problema... A ver, por favor, rógolle... Por favor, permita que o señor Viña Patiño poda desenvolver a súa intervención con normalidade, por favor. Por favor. Eu creo que tamén é unha verdad, que existe, que é de interés xeral o desenvolvemento do ámbito da lagoa. Digo máis, antes deste plan, creo que era unánimemente sentido polos carballeses, que era de interés, incluso prioritario, que se desenvolvera este ámbito que está tan metido dentro do casco urbano. E por último, Evencio Ferrero, alcalde de Carballo. Cuidamos ter inevitablemente, senón tamén para resolver problemas, non? E estamos no segundo pleno en que se debate o Plan Sectorial Galego de Solo Residencial. Xa se debatiu unha proposta no pasado mes de novembro. Eu creo que ao longo destas intervencións debe de quedar claro o compromiso da Consellería con respecto aos veciños e aos propietarios do suelo. A Consellería, expresando a súa vontade de chegar a acordos cos propietarios e cas propietarias dos terreos na Agra da Lagoa, comprometeuse, e os veciños que foron comisionados á entrevista que se celebrou o pasado día 7 sábeno, comprometeuse a examinar as previsións de custo da urbanización, que eu hai uns días en este mesmo salón xa dixe que me parecían elevados, e, consecuentemente, revisar tamén o precio para adquisición de solo en función da súa correlación co primeiro concepto.